Zona Centro trasladará a súa oficina da Rúa Ourense á Rúa Nova en Cambados, onde con anterioridade se situaba a Mancomunidade do Salnés. Unha excelente nova xa que o traslado posibilitará a ampliación do espazo disponible para impartir cursos ou reunións. Esperamos vir tamén para aquí con eses novos municipios para ter reunións, que necesitábamos un sitio, unhas salas, tanto en Zona Centro, que para dar algún cursillo, algunha charla tamén que nos pode valer, porque hai onde estamos son metros, moi pequenos metros o que hai, e logo non podíamos moitas veces dar unhas charlas, tiñamos que pedir permiso en outros salóns ou outras idas, logo eu creo que isto tamén nos vale para dar unhas charlas de zona centro técnicos de oportunos que sean de comercio, non? O deficitario estado no que se atopaba esta instalación levou a realización de importantes melloras tales como a reparación da fachada principal e arranxos varios no seu interior. Está financiado 100% polo Plan Concellos. Aquí no edificio da Mancomunidade, dende que o deixou a Mancomunidade do Salnés no 2017, nós xa fixemos, xa arranxamos o interior, pintouse todo o interior do edificio, tuvo un coste de 6.000 euros, e agora só estáse a facer as obras, digamos, no exterior, a arranxar a fachada de un edificio dos anos 80 que precisaba facer unha pequena reparación. Xa se fixo no 2016 unha reparación pequena, digamos, para evitar a caída de cascotes onde estaban os ferros oxidados, e agora facemos xa, digamos, vamos a rematar, digamos, esa fachada na zona exterior. O Consorcio ou os comerciantes de Cambados non estarán solos neste edificio. A sede da Fundación Plácido Castro tamén se situará nas plantas superiores do edificio municipal. Sabíades que a Fundación tiña, unha sede en Cambados, pero que se compartía con outras actividades que estaban nos baixos de Pazo Torrado, onde tamén se compartía coa Ruta do Viño desde hai un tempo, e coa delegación que tiña aquí a denominación de orixe, que había unha parte de almacén que non tiña moitas cualidades, sobre todo de cara ao público, así como almacén. Entón aquí o que vamos facer é reubicar na segunda planta esa Fundación Plácido Castro. Pendente queda agora a mellora da accesibilidade do edificio para que calqueira cidadán poida asistir ao mesmo.